Preocupados e sobre todo indefensos, así se senten os comerciantes de Ribeira ante os constantes roubos que se rexistran dende hai meses en pleno casco urbano. Desta volta tocoulle Electrodoméstico San Pedro. Pasadas as 4 da mañá, a central de alarmas recibía un aviso, despois de que un individuo rompese o cristal do escaparate a pedradas. Sobre as 4 da mañá recibimos unha chamada da central de alarmas que nos entraran a roubar. Cando chegamos aquí, vimos que estaba a Policía Nacional aquí, e miramos nas cámaras o que era, un chaval pegou 9 golpes cunha pedra de a calle, pero unha pedra gorda, e en 9 golpes, bumba, entrou para dentro, non entrou el, colleu unha consola cun mando e alargouse. A pesar do modesto do botín, que non acada nin os 1000 euros, o principal problema son os danos ocasionados no establecemento, así como a sensación de inseguridade coa que os comerciantes conviven. Si, o destrozo é o principal. Unha consola, ao fin e ao cabo, un mando, pode andar 600, 700 euros. Pero o destrozo sí, porque igual non arreglan hoxe, que é un cristal blindado, e iso non se fai a medida para o momento. Ademais dun reforzo na presenza policial nas rúas, apelan á toma de medidas por parte das administracións e da Asociación de Empresarios para facer fronte común a esta vaga de roubos que ten en alerta a Ribeira dende hai meses. Últimamente temos que poñer todos de acordo, a Asociación de Empresarios, Ayuntamiento, as cuerpos de seguridade do Estado, porque hai que tomar medidas que Ribeira está se nos escapando das mans. Non pode ser que 4 quinquis que anden por aí que nos estean tomando o pelo a todos e desvalijando. Isto crea unha inseguridade na xente, inseguridade que a xente non quer vir para Ribeira, é un problema con nós que non dormimos tranquilos. Este é un sobresalto continuo. Reclamamos contundencia, por lo menos, non poden entrar por unha porta e salir por outra, porque parece que están como dicindo, mira, entro por aquí e mañán outra vez te vou pegar o pau que non vai pasar nada. E iso crea moita inseguridade.